Aínda quedan uns meses para que se celebre a 21ª edición do Salón do Libro Infantil e Juvenil. Por iso, para que a espera non se faga moi longa, o Concello de Pontevedra presentou esta mañá dúas iniciativas enmarcadas neste evento. A primeira, unha escola de lecturas para familias curiosas. O obxectivo desta actividade é ensinar aos pais e nais que tipo de libros poden gustar aos seus fillos. Eu penso que é preciso ter unha escola destas características en Pontevedra, porque vai asesorar sobre todo as nais e pais que teñen o seu fillo pequeno e non saben que lecturas son as máis aceitadas, que é o que hai no mercado, as últimas novidades, pero tamén incluso para os avós, que moitos deles están a cargo hoxe en día dos nenos. Pois para eles a escola tamén é fundamental, porque seguramente si coñecen ao millón un montón de lecturas, pero ao mellor non coñecen as actuais, o que está no mercado actualmente. A segunda iniciativa do Goberno municipal neste eido baséase nunhas merendas literarias. Nelas unirase aos escolares da cidade coas persoas maiores da residencia de Campolongo. A intención é que xuntos compartan o lema desta edición do Salón do Libro, o humor. Queremos que os avós vexan xente, que a xente vexan os avós. Os avós están aquí, e non só os que poden axudar nas familias, sino os que temos que coidarnos. Entonces, é maravilloso a interacción con todo tipo de xeneracións, que podan vir nenos, que poda vir que veñan xóvenes e adolescentes, será fantástico, iso vai a ser toda unha experiencia. Esta actividade aínda non ten data de inicio, pero a Escola de Lecturas para Familias porase xa en marcha o vindeiro 28 de outubro. En total serán 7 sesións nas que participarán especialistas como Eva Mejuto ou Luz Gallego. Todas elas desenvolveranse no Pazo da Cultura.